eu non sei exactamente se foi o can que entrou no silveiro e provocou o que o avispeiro se revivira, non? Ou foi el que realmente pisou o avispeiro, pero sei que o pisou e, bueno, a reacción foi moi rápida porque, bueno, si vemos aí a distancia que hai desde o silveiro hasta onde precisamente caeu el, serán 100 metros ou aproximadamente. Fala de un novo ataque mortal de avespas velutinas na nosa comunidade, o terceiro en menos dun mes. Un home de 55 anos perdeu a vida desta volta no concello lugués de Cospeito tras ser picado por un enxame. O falecido estaba desfrutando dunha xornada de caza canda outros compañeiros cando tivo lugar o incidente. Era alérxico a estes insectos e malia que avisou os 6 compañeiros de que tiña que volver á casa e tomar unhas medicinas urxentemente, non houbo tempo suficiente para salvarlle a vida. É a terceira vítima mortal, como dicimos, en Galicia por picadas de velutinas en só cuestión de semanas. Boas tardes, luns 27 de outubro, comezamos semana no Galicia Noticias. O home que quedou ferido grave ao arder a caravana onde dormía nun terreo privado en Bueu sufriu queimaduras de segundo grao no corpo e de terceiro grao na cara. A Garda Civil investiga os feitos, xa que o home asegurou antes de ser trasladado ao hospital ser víctima dun intento de asasinato. Nós, en principio, pois o que vimos ali foi que sí, efectivamente, se produce unha especie de explosión, con causas indeterminadas e un lume tamén na zona, non? Pero definir neste momento as causas é moi arriscado. A Audiencia Provincial de Pontevedra, con sede en Vigo, hoxe comezou o xuízo polo chamado crime de Coia, acontecido na cidade de Olívica en abril de 2024. O acusado enfróntase a case 22 anos de prisión. Presuntamente disparou 2 veces cunha escopeta contra un home que acudira á súa casa, causándolle a morte. El defende que actuou en defensa propia. O proceso celébrase con xurado popular. Nos pedimos un delito de asesinato máis un delito de tenencia ilícita de armas. Aquí hay una cosa clara, es que mi defendido mató a una persona, bien. De ahí a decir que hay un asesinato, pues hay un abismo. En Lugo, os donos dun bar comezaron a semana coa nova desagradable de que lles asaltaran o local esta noite. Un asalto que quedou grabado nas cámaras de seguridade. Os ladróns levaron os cartos pro cambio que había na caixa registradora, tamén forzaron as 2 máquinas come cartos que había no interior do local. Os estragos, como ven nas imaxes, foron cuantiosos. Un cristal pequeno que hai ao lado da tragaperras, tuvo que mover a tragaperras, entrou rapidamente, rompeu, tirou o TPV, o ordenador, levou a caixa co cambio. Primeira parada do Galicia Noticias deste luns, en Bueu, ali un home de 49 anos resultou ferido de gravidade tras o incendio da caravana na que se atopaba nun terreo privado. A Garda Civil investiga os feitos, xa que este home asegurou antes de ser trasladado ao hospital ser vítima dun intento de asasinato. A vítima, veciño de Bueu, resultou ferida ao estoupar un alpendre situado a carón da caravana na que dormía nas inmediacións desta praia de Tuia. Veciños do lugar avisaron a emerxencias tras escoitar o estrondo e ver o fume. A Garda Civil fíxose cargo da investigación. O home falou dun acto intencionado contra el. Entón van ser eles o que determinen as causas, non? Nós, en principio, pois o que vimos ali foi que sí, efectivamente, se produce unha especie de explosión, con causas indeterminadas e un lume tamén na zona, non? Pero definir neste momento as causas é moi arriscado. Sufriu queimaduras de segundo grao no corpo e de terceiro grao no rostro. Unha ambulancia trasladou no Hospital Montecelo de Pontevedra en estado consciente. Tiña queimaduras bastante graves en pernas, brazos e na cara tamén, e un incendio bastante desarrollado xa pois na autocaravana, máis no cortello, e tamén prendendo tamén na zona forestal. O home estaba só no lugar nese momento, unha zona moi illada e de difícil acceso. Con certa dificultad porque os camións ali non poden entrar, xa tuveron que quedar casi a máis de 500 metros da zona, non? Eso, pois dificultou un pouco as tarefas de extinción. Tanto a caravana como o alpendre da propiedade quedaron completamente calcinados.
Houbo un acoitelamento esta fin de semana nun dos supermercados da droga de Galicia, o poboado de Freixeiro, no concello coruñés de Narón. Alejandro, contanos que se sabe polo momento deste suceso. Pois Raúl, o que sabemos ata este momento é que os feitos aconteceron este domingo cando ese home drogodependente duns 40 anos acudiu a este poboado e por razóns que aínda se están a investigar recibiu varias coiteladas. A víctima nestes momentos permanece ingresada na unidade de cuidados intensivos deste hospital de Ferrol con pronóstico grave. Pola súa banda, a Policía Nacional segue a investigar o acontecido e segundo nos indicaban fontes policiais, pois non se practicou aínda ningunha detención en relación a este caso. Ese poboamento do Freixeiro está considerado como un dos maiores mercados da droga tanto aquí en Galicia como no norte de España, algo que está provocando problemas de seguridade entre os veciños. A muller detida en Foz por acoitelar presuntamente a súa exparella quedou en liberdade provisional. Con todo, segue investigada como sospeitosa de ferir con arma branca o seu exnoivo, un home de 38 anos que tiña un orde de afastamento dela. A Garda Civil detivo a suposta agresora o pasado venres. O ferido foi trasladado en estado grave ao Hospital Universitario Lucus Augusti. O seu pronóstico é reservado. Hoxe comezou en Vigo o xuízo polo coñecido como crime de Coia. O acusado enfróntase a 22 anos de prisión por matar presuntamente outro home de varios disparos, Xoel. Sí, os feitos tiveron lugar na noite do pasado 6 de abril do ano 2024. Foi daquela cando o presunto agresor disparou cunha escopeta de caza contra a súa vítima cando esta se presentara no seu domicilio. Foron dous eses disparos, un impactou directamente na cara da vítima causándolle a morte e outro colidiu contra un vehículo que estaba estacionado no exterior dese domicilio. Hoxe, como dicíades, comeza este xuízo, celébrase con xurado popular e cunha petición de 22 anos de condena por dous delitos, un de asasinato e outro de tenza ilícita de armas. O acusado manifestou dende un primeiro momento que actuara en defensa propia porque a vítima se presentara no seu domicilio cun machado e xa non era tampouco a primeira vez que había ameazas ou agresións entre ambos. Dende a Fiscalía insisten en que este home actuou baixo os efectos das drogas no momento da comisión deste delito e lembran tamén que padece de distintos trastornos que poideron influir no momento destes feitos, por iso piden a aplicación de atenuantes. O home fora detido pouco despois da comisión deste asasinato e dende entón permanecía en prisión provisional. A fiscala explicou ao xurado popular que está convencida de que hai probas contundentes de que o acusado quería matar a vítima. Pillouno de sorpresa a escasos metros cunha escopeta de caza de 2 canóns, para que non tiña licenza e con número de serie borrado. As feridas foron mortais de necesidade, pescozo, xugular, carótida e cervicais. Tamén puxo en cuestión que o acusado recoñecese os feitos inicialmente, senón que tardou algo máis. A acusación particular apuntou en sala que está en máis do 95% de acordo coa Fiscalía. Nós pedimos un delito de asesinato e máis un delito de tenencia ilícita de armas. A defensa vai pedir pola contra a libre absolución ou que polo menos sexa considerado homicidio. Considera que o acusado actuou por un medo insuperable porque o finado xa o amenazara varias veces e achegouse á vivenda cun coitelo e unha especie de machada. Tamén alegará que o seu defendido estaba baixo os efectos da cocaína e o haxix. Aquí hay una cosa clara, es que mi defendido mató a una persona, bien. De ahí a decir que hay un asesinato, pues hay un abismo. A ver, estas circunstancias son el miedo insuperable que va muy ligado a lo que es la legítima defensa. Les recuerdo que este señor, bueno, la víctima apareció en su domicilio de noche con un machete, con una barra de hierro. Xa iniciado o xuízo, un integrante do xurado popular decatouse de que coñecía o acusado, polo que houbo que parar a vista para que fose substituído. Esta noite asaltaron un bar en Lugo. Levaron uns 500 euros que tiñan na registradora pro cambio e deixaron un regueiro de estragos. Todo quedou grabado nas cámaras de seguridade. Faltaban uns minutos para as 7 da mañá cando saltou a alarma. Parecía unha falsa alarma, pero non o era. Nas cámaras de seguridade enseguida se ve o ladrón. Chamaronme da compañía de alarmas que había
un ruido nos cristales, non? Non lle demos importancia, pero logo outra segunda chamada xa me dixo que había un tipo dentro. Sí, aparentemente unha persoa sola, sí. De confusión moi menudo, era moi menudiño. Además, para entrar por aí ten que ser moi pequeniño, vamos. Entrou por aquí, por este burato da porta. Unha vez dentro, foi directo á caixa rexistradora. Pegou un cristal pequeno que hai ao lado da tragaperras, tuvo que mover a tragaperras, entrou rapidamente, rompeu, tirou o TPV, o ordenador, levou a caixa co cambio, sobre 500 euros máis ou menos, tampouco... Tiña presa ou andaba despistado, xa que ao lado estaba o bote cos cartos da lotaría e non o levou. Si intentou reventar a máquina de apostas, pero tampouco o conseguiu. Tocou esta noite, igual foi polo fútbol. Refírese a que onte o negocio estivo cheo toda a tarde e o mellor o ladrón pensaba en que deixaran a recadación no local, porque nos 11 anos que leva aquí é a primeira vez que lles entran a roubar. Esta fin de semana hubo actos vandálicos nocturnos en Cangas. Escacharon o cristal dunha escaparate e unha marquesiña de autobús, polo menos. Contámosllelo de seguida aquí no Galicia Noticias. O sol baixo de primeira hora da mañá puido ser a causa outra vez dun accidente múltiple na autoestrada P9 de novo moi preto da Coruña. Desta volta foron exactamente 3 accidentes case simultáneos que deixaron un ferido evacuado, 12 coches afectados e o tráfico interrompido dende pouco antes das 8:30 da mañá. Ata o lugar foron os bombeiros de Betanzos e persoal de mantemento da propia autoestrada, a máis da Garda Civil de Tráfico. Cando sol cega o condutor, os expertos recomendan non frear bruscamente, manter a dirección do vehículo e ir reducindo progresivamente a velocidade ata recuperar a visibilidade ou ser quen de deterse con seguridade. Víano en titulares, falece un cazador en Cospeito polo ataque de avespas velutinas tras pisar un niño destes insectos. O home de 55 anos sufriu unha forte reacción alérxica. E a terceira morte en Galicia por este tipo de picadas en menos de 2 semanas. Un tranquilo día de caza rematou en traxedia. Javier Iglesia Paz, de 55 anos, cazaba perdices preto da casa entre Matodoso e Xustas cando foi atacado por ducias de velutinas tras pisar un niño. Aos poucos metros caeu sen sentido. O sei que o pisou, a reacción foi moi rápida porque, si vemos aí a distancia que hai desde o silveiro hasta onde precisamente caeu el, serán 100 metros ou aproximadamente. Era alérxico á picadura de velutina e sufriu unha reacción fulminante. Pediu axuda aos compañeros de caza e chamou por teléfono o seu irmán, pedíndolle a medicación para contrarrestar o efecto, pero todo pasou moi rápido. Cando caeu, ainda lle deu tempo a chamar ao irmão para que lle trouxeran unhas pastillas. Dixo que parece ser que traemos unhas pastillas que me acaban de picar unhas velutinas. Pero sei que cando chegou o irmão xa estaba bastante maliño. Ao lugar desprazáronse 2 ambulancias, pero nin os compañeros de caza que prestaron os primeiros auxilios nin os sanitarios poideron reanimalo. Neste tecor tiveron varios sustos por ataques de vespas. A mí non foron velutinas, pero foron avispas normales, que había un avispeiro xustamente aquí, un pouquiño máis aquí adiante, e picaronme 100 e pico picadas. Fun ao centro de Otero de Rei, pero por suerte para min, que non son alérgico, pois nada, senón posiblemente non o houbera contado. O falecemento do cazador de Cospeito causou fondo pesar. Estaba solteiro e xubilado e cuidaba de seus pais na casa onde reside tamén un irmán. E a terceira vítima mortal por ataque de velutinas en 12 días en Galicia. Nas madrugadas de Cangas están a repetirse actos vandálicos en fin de semana. Desta vez foron estragados unha marquesiña e tamén o escaparate dun comercio. Outra fin de semana movida en Cangas con estragos no mobiliario urbano e escaparates. Mi hijo trabaja aquí en un restaurante, dijo que ayer hubo mucha movida, hubo mucha gente, mucho ambiente para ser la época del año y el domingo. Pero por lo demás no, que sepamos de vandalismo. Ya nos llegó cuando por la zona donde vivimos, que hubo una temporada que lo tuvimos, pero eso ya hace muchísimo tiempo.
Non me entereos sei que eso que está de antes, pero así de outros actos, bueno, unha silla rota ali no contenedor, pero, bueno, o típico de fin de semana, me imagino. Non é a primeira vez que esta marquesiña é obxecto de actos vandálicos. Xa cando a instalaron, roubaron parte da estrutura. Si, roubaron o reloj. Pois puseron o deberon topar ou, por exemplo, porque leva dous, non? Un para outro para outra parte. Entonces coitaron, pero depois toparon un e puseron, pero ahora xa non hai ningún ali. Malia todo, os veciños recoñecen que houbo tempos moito peores. Xa, como hai tantos bares de noite, entonces, pois agora, pois, xiscouse un pouco máis, pero antes unha temporada que era fatal. Nesta calle de Marín é bastante follón polo que dicen. Danos tamén nos comercios de Cangas, en que desta vez os vándalos romperon o cristal do escaparate deste negocio. Axentes especiais da Policía Nacional e da Armada Española interceptaron 4.000 kilos de cocaína nun cargueiro que navegaba fronte ás Illas Canarias e tiña como destino o Porto de Vigo. A DEA norteamericana alertara a comezos de outubro deste envío dende Panamá. Este é o momento en que axentes do Grupo Especial de Operacións da Policía Nacional abordaba en mar aberto o mercante Little Girls con bandeira de Tanzania cando navegaba a 600 millas de Canarias. No seu interior, nas bodegas do barco, 4.000 kilos de cocaína, unha cantidade que informouse hoxe mesmo en rolda de prensa desde Canarias, acada no mercado cantidades moi elevadas. Se distribuyera en pureza sería unos 240 millones de euros, pero cortada en el mercado estamos hablando de más de 1.000 millones de euros. Son cantidades que se nos escapan de las manos de que haya negocios de esta envergadura, ¿no? O destino da droga, o Porto de Vigo, algo do que informara a DEA americana cando en outubro puxo en marcha a operación. Os detalles sinalaban Galicia como lugar final da ruta que levaba o cargueiro procedente de Panamá. Un mercante con destino Vigo. Estamos ante una organización de gran potencial, con capacidad de no solo de fletar un barco de las características que hemos visto, sino de cargarle con una cantidad de sustancia estupefaciente de 4.000 kilogramos. Una parte de la investigación culmina con la intervención de la droga, pero ahora estamos iniciando la segunda parte, es decir, la identificación total y la detención de los miembros de la organización en tierra. Polo momento son 9 os detidos, toda a tripulación, entre os que están o cociñeiro e o capitán. Con todo, a operación con segredo de sumario continúa aberta e non se desbotan novas detencións. Felicitar os corpos de seguridade do Estado que están traballando. Trátase dun éxito máis e creo que nas últimas semanas levamos a dicir grandes incautacións, pero tamén pequenas incautacións. Como digo, sempre estáse traballando a arreo para frenar a chegada de drogas a España. En colaboración coa DEA e a Armada Española, esta operación da Policía Nacional é unha das máis grandes dos últimos anos contra o tráfico de drogas. Unha das principais zonas produtoras de castaña do país comezou a recollida. Falamos do leste da provincia de Ourense e este ano parece que entre os incendios do verán e a falta de chuvia vai haber unha reducción importante da colleita. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Parada antes na Coruña, Lío Xabaril volveu facer das súas en varias zonas axardinadas do barrio dos Rosales. Reyes, contanos. Sí, pois segundo nos contan os veciños, os xabaríns son xa case habituais deste barrio. Explican que con frecuencia baixan da zona boscosa de Bens, que está detrás de min, cara a estas zonas axardinadas. E unha vez aquí, fozan no céspede, andan á procura de alimentos e causan importantes estragos. Así foi como deixaron os xabaríns varias zonas axardinadas do barrio dos Rosais despois da súa última visita. Bueno, ya se ve los campos como están, todo deshecho, porque aquí deshicieron 3 veces. Eu vin o xardín levantado, vin os xardineiros reparar por aí, pero ao mellor o día seguinte xa estaba levantado outra vez. Non sei como veñen aquí tan acerca das casas. Sinalan que os encontros con xabaríns son frecuentes no barrio, probablemente pola proximidade da contorna urbana a zonas boscosas como Bens ou o Monte de San Pedro. Yo por ahora no me encontraba ninguno, pero sé que por las noches vienen por aquí y se pasan aquí paseando por la noche. No verán, ás 7 da tarde xa estaban fora, por aquí pola mediana. Todo levantado,
salían polo Eroski, estaban no parque, por todas partes. Yo vi uno aí pequeñito, que era moi pequeño, non era bebé, pero era... estaba comendo aí arriba, en el campo ese que hai hacia a monte de San Pedro. Foron vistos pola noite e tamén polo día, por iso no barrio teñenlles respecto. Sobre todo os que vamos cos cais pola noite sí que temos un pouco máis de medo porque revíranse. Eu non lle tería medo ningún, pero bueno, a xente de respeto tenho. Pues sé que me habían dicho que los jardineros que no dejásemos al perro acercarse a los huecos de los jabalíes porque les dan las pulgas que traen ellos y demás, y que era mejor que los perros no se acercasen. Pero por lo demás, no sé, vi perro porque es bastante tranquilo. Moitos eran moi afables, era unha maravilla, pero outros xa non tanto. E aparte, bueno, as persoas non están acostumadas, os nenos tampouco, van detrás deles. Así as cousas, piden medidas preventivas para evitar calquera tipo de incidente. Imos agora ata Santiago. O Parque de Bombeiros da capital galega está inoperativo este luns. Nuria, cal é o motivo? Sí, a raíz do problema, Raúl, está na falta de persoal para cubrir todas as quendas, un problema que ven de vello, dende hai prácticamente un ano, que se veu trampeando durante este tempo a base de horas extra dos traballadores para poder cubrir, por exemplo, vacacións ou baixas médicas. O persoal negase a facer esas horas extra, que, por certo, non lle pagan dende novembro de 2024, e iso fai que cheguemos ata esta situación. Os traballadores exixen de maneira inmediata que se reforce ese plantilla de traballadores. Por iso chegamos ata este punto. Nos 104 anos de historia deste parque nunca permanecera inactivo. Non é que estea pechado, é que está inactivo, posto que hoxe só están en servizo 3 efectivos, 3 bombeiros e ningún mando operativo. Isto significa que na práctica de producirse algunha incidencia terían que chamar ao 112 e serían estes os que movilizarían efectivos de outros parques cercanos, como por exemplo Ordes ou Santa Comba. A esta hora está mantendo unha reunión o goberno local coa representación sindical dos bombeiros. De non chegar a acordo, volvería a producirse esta mesma situación o vindeiro venres. Na comarca da Barbanza, os coches incendiados que precisaron da intervención dos bombeiros duplicáronse. Nos 2 últimos anos, os equipos antiincendios de Boiro apagaron 25 vehículos que prenderan lume. A posibilidade de que o coche se nos incendie en marcha é unha preocupación que aumenta entre os galegos, segundo a Organización de Consumidores. Con todo, desde o colectivo aseguran que esta maior inquietude non supuxo un aumento de reclamacións. Datos de que en carácter estadístico máis oficial que dispoñemos a nivel internacional poñen de manifesto que os vehículos eléctricos non é que teñan problemas derivados ou que podan acabar en un incendio nunha porcentaxe maior que os vehículos de combustión. De feito, a ratio parece ser bastante inferior. A realidade é que nos últimos tempos sí son quizáis estes modelos de vehículos os que están chamando máis a atención, pero quizáis polo feito da dificultade para poder poñer fin a ese lume, de poder apagar ese lume no caso de que se provoque. É a grande diferencia que se Na comarca do Barbanza, os vehículos incendiados que fixeron necesaria a intervención dos bombeiros duplicáronse. Nos 2 últimos anos, os bombeiros de Boiro apagaron 25 coches que prenderan lume, a maioría de combustión. Que neste último ano sí que notamos un incremento de incendios en vehículos nesta zona, sobre todo nas intervencións que temos nós, pois casi máis de duplicouse o número de intervencións con respecto a incendios en vehículos. Os eléctricos polo de agora son unha minoría. O resto de vehículos, pois, xa che digo, teñen por problemas de motor, problemas eléctricos. A ver, habitualmente sí son coches con antigüedade, xa con varios anos de antigüedade, pero polo menos na nosa zona xa tivemos algún caso este ano con coches recén saídos do concesionario. Que hai que facer neste tipo de casos? Tentamos aminorar a velocidade, sinalizar o mesmo, retirarnos hacia o arcén, aí apagamos o vehículo e saímos do mesmo. Se nun primeiro momento vemos que o incendio é pouco, temos un extintor a man, pois que todas as precaucións do mundo intentamos apagalo, pero se sabemos que non, xa nos alexamos directamente e chamamos os servicios de emerxencia. Cun parque móvil embellecido cunha antigüidade media por riba dos 16 anos, ter a punto mantemento pode evitar sustos. Xa comezou a recollida da castaña no leste da provincia de Ourense, unha das principais zonas produtoras. As previsións de colleita este ano non son boas. Un dos principais motivos, Bea, é o efecto dos incendios.
Si neste concello no que nos atopamos, en Vilar de Bos, arderon entre 10 e 12 hectáreas de soutos, pero o lume non foi o único problema. A seca fixo que o calibre das castañas sexa pequeno en zonas onde non hai humedade. Estímase que a produción pode reducirse ao redor dun 50%. Celsa e o seu home recolleron ano pasado ao redor de 5.000 kilos de castañas na zona máis alta de Vilar de Bos. Xa non foi unha boa campaña, pero este ano as previsións aínda son peores. Pois o principal problema é que este ano son moi pequenas. Ya a produción, como o tempo non axudou, moi mala. Hai zonas que ainda parece que se mantuvo, pero hai outras zonas que solo son, aquí chamámoslle florecas. Nas zonas máis secas agardan recoller a metade que outros anos, ademais do tempo, tamén lles afectou a avispiña. Comeulle todo detrás, e só quedou o xuriciño aí adiante, e non é que o castaño estía morrendo ni moito menos. É a vespilla que lle está comendo todo. Primeiro atacounos a vespilla, xa se ve aí que están todos casi sin folla atrás, e logo despois a sequía, pois ainda foi o que máis, porque a castaña quedou pequena, non desarrollou ben porque, claro, faíalle falta agua, non choveu. Fun xa un par de veces alá e non me agacho. Van quedar ali que as coman os jabalís, porque son moi pequenas. O castiñeiro non é destas temperaturas tan altas. Aquí tuvemos a suerte, gracias a Dios, de que non houve incendios nesta zona. Pero si noutros puntos do concello estimase que entre 10 e 12 hectáreas de castiñeiros arderon en Vilar de Bos. Entre un 10 e un 15% sí que temos de baixa a conta dos incendios. Logo, sumamos o sanitario, sumamos a falta de agua, vamos a un 50, un 60% de baixa nesta zona. Outras compensan un pouco. Nas zonas afectadas polos lumes tardarán tempo en recuperar a produción. Os 15 e 20 anos empezan realmente a ser productivos. Era o que tiñan estes castiñeiros que arderon, habíos entre 15 e 40, 50 anos que estaban en fase productora. Unha situación que afecta a boa parte do Oriente Ourensán. Haberá que agardar, din, a que avance a campaña para ter datos concretos, pero dende a IXP Castaña de Galicia temen que a colleita non chegue nin os 10 millóns de kilos do ano pasado. Dende este luns quedan suspendidas as feiras, concursos e certames de gando en Galicia. A Xunta toma esta decisión como medida de protección ante a dermatose nodular. Os mercados quedan cancelados durante polo menos 21 días. Tamén se proíbe a entrada á comunidade de animais procedentes de explotacións de zonas restringidas. Só se permite a entrada de bovinos destinados ao sacrificio e terán que trasladarse directamente ao matadoiro. A dermatose nodular é unha enfermidade vírica que pode supoñer grandes prexuizos para o sector gandeiro. Con todo, esta doenza non afecta a persoas, nin por contacto directo cos animais, nin tampouco polo consumo de leite ou carne. Se se dera, esperemos que non, un positivo, habería que cumprir co que ditamina a normativa que o regula e, polo tanto, exactamente hai que inmobilizar desde o primeiro momento a explotación e inmediatamente proceder á erradicación que consiste no sacrificio de todo o censo da explotación. Hai que facer un chamamento á tranquilidade, claro que sí, esta enfermidade sendo moi prexudicial para as explotacións no caso de que chegue ou para o sector de forma conxunta, non é unha zoonose, polo tanto non se transmite aos humanos. E o cruceiro Ventura, máis de 3.000 pasaxeiros chegaron hoxe á Coruña a bordo del. O buque de 291 metros de eslora aportaba na cidade a primeira hora da mañá procedente do porto inglés de Southampton. E ás 5 desta tarde partirá con destino a Asturias, concretamente a Xixón. Esta nova escala súmase ás máis de 180 previstas para este ano, coas que o porto coruñés confía en bater unha nova marca en canto a tráfico de cruceiros por cuarto ano consecutivo. Na Coruña seguimos, son imaxes da praia de Riazor. Esta mañá comezaron os traballos para montar a duna de arena nestes areais, os de Riazor e do Orzán, unha protección que se fai todos os anos para protexer o paseo marítimo da chegada da auga do mar coas mareas vivas ou os temporais máis duros do inverno. Curiosamente, os traballos leváronse a cabo esta mañá cun día prácticamente primaveral. Comezamos a semana de inicio das temperaturas baixo cero a primeira hora da mañá no interior do país, tal e como nos conta dende Ourense o noso compañeiro Alberto Rivero.
Durante a fin de semana de madrugada chegaron as temperaturas máis baixas deste outono á provincia de Ourense. É tempo de mantas, cobertores e abrigos. Por exemplo, hoxe de madrugada en Calvos de Randín marcaron a mínima de Galicia con menos 3 graus. 1 grau por debaixo de cero tiveron as comarcas de Monterrei e A Limia. Aquí na cidade o termómetro rondou entre os 3 e 4 graus cunha sensación térmica inferior debido á néboa que cubriu durante boa parte da mañá ourense. Por enriba dos 900 metros de altitude, temperaturas máis mornas non baixaron, por exemplo, dos 0 graus nin entre Vinca, nin en Xares, nin en Manzaneda. Por terceira vez no último ano desapareceu parte das baixantes da Igrexa de Santiago na Coruña. O material do que están feitas, o cobre, fai sospeitar que se trata dun novo roubo no templo máis antigo da cidade. Leva tan só unhas semanas como novo párroco da Igrexa de Santiago na Coruña e a Ricardo xa lle tocou lidiar cun serio incidente, un novo roubo nas baixantes do templo. Este se roubou, se volveu a poñer, e despois a volveron a roubar. E agora, esta semana levaron esta. Entonces, no que vai de ano levamos tres baixantes ou 3 tubaxes. Decatouse un fregués cando ia á igrexa un día de fortes chuvias e viu que desaparecera outra tubaxe de cobre. Son tubos así de máis de 3 metros, que, bueno, no mercado estos metales supoño que terán un valor, por eso os rouban para vendelos. O párroco xa denunciou os feitos perante a Policía Nacional. Os 3 roubos foron na mesma fachada do edificio, a máis accesible, dai que o párroco queira dificultar o acceso ás baixantes dun monumento que está declarado Patrimonio Histórico-Artístico. Claro, estos edificios históricos, pois eso, hai que poñer uns materiais, a Dirección Xeral de Patrimonio, pois mira que se conserve o estilo, que se conserven, pois tamén eso, os elementos arquitectónicos, poñer así uns elementos que as protexan, que poden ser destos tipo ferro, tipo estos elementos que se poñen a veces tamén nas casas para protexer estos tubos. Outra opción que baralla é a de instalar cámaras de vigilancia cara á rúa. Dentro sí que temos cámaras, pero a ver se cara fora podemos poñer unhas cámaras, as imaxes logo permiten despois saber ben quen fixo o dano, quen fixo o roubo. Entón, vamos a estudiar a ver se podemos poñer unhas cámaras cara fora. De estilo románico do século XII, a Igrexa de Santiago é o templo máis antigo da cidade da Coruña. Non son nin bonitos nin elegantes, senón que máis ben se identifican por ser arrepiantes. Estamos a falar dos traxes do Samaín, a menos de 2 semanas para a celebración desta festa que conmemora o remate do verán e a noite en que os mortos visitan os vivos, xa se aprecia certa demanda para facerse cos traxes máis estremecedores. Os traxes para esta celebración xa ocupan un espazo importante na tenda. El esqueleto, la bruja y el vampiro, esos 3, yo creo. Porque, a ver, hay muchas más. Hay personajes como Freddy Krueger, que funciona muy bien, o personajes como el de Viernes 13, Jason creo que se llama, que también funcionan bien. La televisión o las series o las modas que hay en internet hacen que luego el cliente te venga pidiendo. Disfraces habituais, como poden ser o vampiro, pode ser a momia, os clásicos. Os que dan arrepío son os traxes máis demandados, aínda que non todos. Os dos cativos son unha versión máis tenra. Levanse o vampiriño, levan o murciélago, todos os tipos de animais. Los pequeños, de alguna manera, para no asustarles, porque son personitas que se pueden asustar, que no entienden un poco de qué va esta fiesta, pues intentamos buscar algún animalito, no sé, un murciélaguito, una cosita, una calabaza, que no da tanto miedo, que no a lo mejor un monstruo con cara fea. Unha vez escollida a roupa, queda por facer o propio cos complementos e a maquillarse. De momento me he comprado unas gafas, me compraré unos dientes y nada, me pondré los pelos de punta y me imagino que me maquillaré algo así. Se vende mucho el maquillaje de sangre, ¿no? El que imita la sangre. Se vende mucho, bueno, pues maquillajes negros y blancos. Tengo unos pintalabios en negros que quedan muy chulos así para las brujas. Y luego algún diente postizo también se vende. Os clásicos da sangue, os coitelos, as pistolas, as varitas de mago, de bruxa. Así que converterse en ánima ou calquera outra apariencia que se lixa para conmemorar a festa na que vivos e mortos conviven, ven saindo por
De media custa entre 13 e 20 euros, dependendo da complexidade do traxe. Y los complementos, pues desde €1 y pico ya tienes complementos, porque bueno, es una diadema sencilla con unos cuernos, pues puede costar €1,50. Dá para pasar unha noite de medo.